war never changes. Boy. Yuna. Comeza a Gruta de Guizamaluque. Un podcast da revista Morcego. Benvidas e benvidos a Gruta de Guizamaluque, o programa número... Este calera, porque me confundo sempre. Este é o 3 da sexta tempada, porque tivemos o 00. Efectivamente, vou poñer xa aquí, porque estáis escoitando de momento un fantasma, pero non é así. Temos caras, temos realidade. Somos así porque gracias esta vez que estamos en vídeo. Temos aquí xa a equipa completa, que xa podedes ver como quen son. Non teño nomes porque como me cambian os marcos, logo non acertaría nunca, estarían sempre os nomes cambiados. Pero vaya, que estamos os de sempre. Imos empezar polo comodoro da nave, o señor Juan San Martín, compañeiro. Moi boas, como estades? Todo ben por aí? Todo ben polas rúas a Gasta? Todo tranquiliño aquí. Alégrome. Temos tamén, por suposto, dende Marín, un poquinho máis lonxe que a rúa Sagasta, pero próximo. Temos a nosa querida Sara, compañeira. Xa non Marín, mudei. Estou un pouco máis preto da rúa Sagasta, un poquitiño. Un poquinho máis. En Estribela. Ahora vive... Molaría que dixeras Mollabao, non? Bueno. Placeres. Placeres. No Urizán. Bueno, non des Pero máis agora datos. tens que dicir onde. Eu agora teño curiosidade, Sara. Doxeando a Sara. Comprendido. Non dá máis datos. Me parece correcto, o sea, paréceme correcto, porque ten que ser así. Eso sí, a muller de pelo rosa sabemos que non está en Pollo, nin está en Pontevedra, está un poquinho máis lonxe, e agardamos a súa chegada en algún non sei, en algún momento. Estou pasará. pasando un frío que non vexas. Era ir para votar. Para votar, evidentemente, hai que ir en febreiro, pero estou pasando un frío que flipas. Menos 5 graus. Eu non sei, eu penso que ali estades cun vento que están voando os tellados. Eu aquí quero morrer cada vez que saia a rúa, caen as mans. Oye, moi ben cumplindo aí, non? Co voto, en plan... Home, claro. Obviamente. O sea, facendo deste país un lugar mellor. En fin, isto vai de videoxogos. Vai ser, creo que un programa curtiño por varios motivos. Un, porque Juan se ten que ir en 45 minutos aproximadamente, porque hai un evento de Xbox. Hoxe é 18 de xaneiro, por se alguén está dubidando, mañá cando se publique isto será 19, non? O sea que tampouco haberá moita diferencia. Pero hoxe é o evento de Xbox. Non sei, Juan, se queres adiantar algo, ti sabes algo do que se vai ver ou... Sábese que vai estar Hellblade, o segundo, Abowed, que é o novo xogo de Obsidian. Hai 4 xogos confirmados. Os outros dous non os lembro agora mesmo, pero bueno, é un evento curto de 50 minutos ou así. E Indiana Jones, o xogo de Indiana Jones, é verdade, que van a ensinar primeiro gameplay. Eu teño moitas ganas a ver que ensinan. Home, seguimos como sempre, non? Xbox, sempre falamos un pouco de Microsoft e da idea de dar ese saltiño, non? Inda que se sean esos xogos exclusivos, non? Que tanto agardamos algúns, non? O de Halo ao final non saliu como... Non foi a bomba, non? O mellor que todo o mundo quería que fose. E agardamos ainda que sexa esa gran potencia mundial de exclusivos, non? Que nese sentido creo que Sony pois segue un poquinho por diante, non? Bueno, polo menos eu o que considero, a día de hoxe. Non... Sí, estes últimos días houve moita discusión entre a comunidade respecto ao que pode facer o que vai ser Microsoft de cara ao futuro Xbox. E saiu onte Satya Nadella, que é o máximo responsable de Microsoft, dicindo que eles queren ser un bo publisher para Sony e para Nintendo. Dicir, non queren quedarse no seu propio ecosistema, queren crear un ecosistema forte, pero non queren poñer barreiras, non? Sempre están con ese discurso de
para eles un soño sería ter unha aplicación de Xbox Game Pass nunha Play 5 e nunha Nintendo Switch. Parece que seguen con esa idea. Bueno, foi un comezo de ano un pouco tranquiliño no que se refire a noticias, non? Tampouco así bombazos extremos nin tolísimos, non? Tal. É normal, vimos do Nadal, pasou un mes, a sabedes, non? Dende a última grabación, pero eu non vin así nada tolo. Non sei se vos tendes algunha memoria ou tendes algunha nova na cabeza que podemos repasar, que logo haber algunha cousa que cada un xa diga e repasaremos en profundidade como quen di. Pero non sei se algunha noticia menor, algún lanzamento, algunha cousa así que paga a pena lembrar por aquí, por estes lares, ou un poquinho igual, non? Segue o ritmo de despidos, non? Na industria, iso non cambia. Xa falaremos. Sí. Daremos a actualización do estado depresivo dentro dos videoxogos. Non te Sí, preocupes, estou eso xa aquí. timos... É curioso, non? Porque en case todos estes programas que estamos tendo de mensuais agora, últimamente estamos dedicándolle un tempo tamén a falar de industria e do inestable que está agora mesmo, non? Como avisamos. Ademais, un pouco premonitorio xa daquela que dixemos hai uns meses que isto podía pasar, o dos despidos masivos e xeralistas, e ao final así está sendo, o cal pois é unha terrible noticia en xeral para o medio porque significa que, hombre, laboralmente pois sigue sendo unha industria inestable, como pouco. Bueno, supoño que habrá algún traballador por aí que estará en Rockstar ou alguna cousa destas que o mellor está máis estable que outros, pero ou Nintendo ou algunha das grandes, evidentemente, que pensarán xubilarse aí, pero bueno, parece que por abaixo, no doble A para baixo, pois a cousa está bastante... Bueno, que doble A ou triple A tamén está onde está, quero dicir, tampouco é... Pero bueno, falaremos, supoño que Ana terá algo que falar. Nada, eu quería partir hoxe. Eu teño dúas cousas das que falar hoxe, vale? Unha é que eu non sei se falei de Isaac, de Binding of Isaac algunha vez aquí. Eu cheguei tarde a este xogo, pero levo excesivas horas xa dadas, xogadas a esta historia e me parece que a verdade é unha obra mestra dentro do videoxogo. Cheguei tardísimo, pero que isto é unha pasada. Tampouco vou aquí descubrir, supoño, nada novo a ninguén, porque este xogo xa leva uns cantos anos aí e bla, bla, bla. Pero de verdade que tenes que xogar o Isaac e acabar coa pouca vida xa que probable que teñades persoal e de ocio. Entón, a miña recomendación deste mes é que vos merquedes algún... Bueno, a definitiva que haxe de Isaac na plataforma que queirades e simplemente, pois xa está, acabedes co que vos queda de vida o resto da sociedade. Agora Alex Campos xogando, non? Tamén. Pois curiosamente, joder, destas cousas curiosas, sí, empezou outra vez de 0 a 100, creo que está facendo aí unha serie de streamings, pero o meu vende hai pois igual 2 meses ou así, que estamos aquí coa muller máis eu xogando. É un xogo que nos gusta. Claro, Coa moza. Coa moza. Muller. Coa dona. É algo que estamos aí completamente desorbitados xa co tema Isaac, non? Pero bueno, eso igual comento algo logo do que Isaac. Creo que todo o mundo coñece que sabe que Isaac é un roguelike, que, bueno, está considerado ben dos creadores de Super Meat Boy e bueno, pois é unha pasada. É larguísimo, bla, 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 bla. O que quería falarvos é que antes, non, comentábamos aí polo chat noso que temos interno, polo pinganillo que se chama WhatsApp, pois comentábamos que había unha das novas que falara, era ben unha cousa, era Ubisoft que sacou un bo xogo dun tempo a esta parte, que logo creo que nos vas falar ti diso, e non só ti, creo que moita xente está falando últimamente disto, é certo, non? Que pois que sacaron un bo xogo, independentemente de calquera cousa que rode Ubisoft e da que vou falar eu, pois é interesante, non? Ao tempo que pasaba estas boas análisis desta coroa perdida, non? De Prince of Persia, aparecía tamén que Ubisoft, bueno, pois unhas declaracións que teño por aquí que ven a dicir un poquinho que Ubisoft no seu estado puro, non, dando un pouco de noso, lembrándolle aos xogadores que están acostumados a ser donos dos seus xogos, non? E iso ten que cambiar ou ten que mudar. Pensei moito sobre iso ao longo da tarde, pero xa viña de antes este pensamento, non? Son os xogos nosos ou non o son, non? No caso de Steam sabemos que non tamén. O Steam é unha plataforma que o día de mañá pechará e perderemos todos os xogos en teoría, non? Pasou moito coas tendas de videoxogos tamén digitais cando estaban só aí, bueno, Go, calquera que queirades, non? Dicir, bueno, Youji, non sei se tes algún dereito, tes di, Youji o mellor era un pouco aquí o que cambiaba, pero bueno,
en xeral as grandes, non? Steam, por exemplo, Ubisoft, todas estas, pois teñen as súas tendas digitais. É certo que ao final estás pagando por un aluguer, non sabemos se o día de mañá, e mesmo Sony, os xogos que eu teño aí na PlayStation 5 digitais, pois non sei se un día de mañá poderán desaparecer. E sorpréndeme como pois o pouco que nos importa, non? Eu entendo que máis aló do debate que poidamos ter aquí, e que digamos, joder, pois é injusto, a verdade é que unha mierda, non? Pero pasamos polo aro dun xeito demencial, non? E non sei que opinades vos nese sentido. Eu, xa digo, un Steam teño unha biblioteca moi decente, pero ti crees, Juan, non? Interpelo e logo falamos o que queira. Ti crees que Steam algún día pechará e perderemos todo? Porque quero decir isto, o que nos enseñou internet e a historia de algún xeito é que nada é para sempre. Algún día, pois Valve, pois igual pecha ou nada, non sei. Igual que Twenty pechou, algún día igual perdemos a Steam, non? Sí, é un escenario que non podemos descartar, pero un escenario que hoxe en día pareceme un pouco apocalíptico e vendo os competidores que ten Steam moi complicado, dicir, a tenda que ten máis competencia contra Steam é Epic, máis aló dos xogos gratuitos creo que está a anos luz do que pode ofrecer agora mesmo Steam, entón o de Steam é case un monopolio dentro dos xogos de PC. Entón, bueno, sí, cal é a outra alternativa? Ter os xogos como os teño, bueno, como podes ter aquí unha estantería cheo de todos os videoxogos en físico, ou se queres un mogollón de discos duros cheos de xogos en digital. A ver, hai movimentos de preservación, hai unha conta, unha agrupación de mozos estadounidenses, bueno, de todo o mundo, chamada Does It Play, que sempre están como buscando, non? Se os xogos que se lanzan en físico realmente poden ter unha vida máis aló da conexión aos servidores das compañías correspondentes. Embracer, que a empresa sueca tamén, non sei se o pechou, pero bueno, tiña un movimento de preservación dos videoxogos. Hai empresas e agrupacións que se preocupan, pero as palabras de Ubisoft son preocupantes. Pero non por ser preocupantes non deixan de ser de verlles eu a lógica. Eles falan de que mesmo que pasou con Netflix, Disney Plus e todas as plataformas de streaming de ti non tes as películas, aquí ninguén di nada, pois o mesmo cos videoxogos. Entendo esa lógica, pero a mí non me gusta pensar así cos videoxogos. Non, sobre todo igual porque vimos dun tempo onde non foi así, non? Onde realmente nos podemos enchufar unha Play 1, Play 2, se queremos, Super Nintendo, nese estado no que funciona, non? O sea, pagabas unha pasta. Porque ao final eu creo que iso tamén é a diferencia con Netflix ou con todo isto, non? Que non o sintes tan teu, non? O sintes máis como videoclub, non? O sea, Netflix creo que se establece unha relación máis de videoclub. E cando mercas un xogo a 70 euros, pois igual non é algo máis, non? Que iso, non? O sea, creemos que damos uns cartos que nos parecen xustos para mercar un xogo. E non tanto para velo como un aluguer, non? Un alugueiro dun videoxogo. Eu creo que ten mala solución, ademais, isto. A parte do que dis ti, de asociacións que poden preservar o videoxogo, que vai por aí os tiros, non? Eu falo máis dunha defensa do consumidor, máis que dunha preservación do videoxogo. Que eu creo que o videoxogo perdurará e preservarase, e hai grupos traballando nisto. Empezando barrendo pa casa po movie. Quero dicir, o sea, estamos aí, a colección que hai é impresionante, e se sigue ampliando, e se sigue traballando, eu creo que aí sempre haberá saídas, non? Na preservación falo, incluso a Biblioteca Nacional de España ten, en fin. O que sí que vexo como consumidor, pois claro, aí sí que me preocupa algo máis. Evidentemente este é o escenario definitivo apocalíptico, non? Que ti falas, o sea, que mañán peche Steam. Eu creo que isto tardaremos moitos anos, non? E realmente creo incluso que haberá algunha opción de inda que non sexa legal ou algo así, de descargar dai, o sea, alguén buscará a fórmula para que isto poida pasar, non? Pero alguén comprará Steam tamén ou Valve para que isto segue así. Ti falas ben do monopolio, ao final Epic non logrou medirse a Steam por moito que queira, non? Eu por moito que falen de cifras e falen de usuarios ali, os videoxogos gratis, eu o de Steam sí que me parece unha omnipresencia absoluta e masiva dentro dos ordenadores de PC, non? Impresionante por parte de Valve e de Gabe Newell porque se montou unha cousa que eu
que casi parece un soño, non? Hai 20 anos, non? Ou 25. Pero vaya, moi ben. E vos rapazas que decides? A ver, eu estou segura de que Steam en algún punto vai pechar, vou dicir un pouco por que non. A cousa é que, claro, o director actual da empresa ten un fillo. Uh-huh. A media de duración das fortunas das familias e da duración das empresas ata que entran en bancarrota é de 3 xeracións. Así que, aínda que sexa só por iso, independentemente da xestión que faga o actual fillo de Gabe Newell de cando toquelle, porque lle vai tocar nalgún momento, asumo, pois, ao final, eu creo que vai rematar dunha forma mellor ou peor, pero que vai rematar. Non Lle estás só dando pesar ao unha Steam. serie, estás dando unha idea de serie, en plan Succession, o sea, A en mí me plan parece de- fantástico este dato O que sea, as acabas de tres dar das xeracións de Gabe, o sea, tío. sabes, Netflix collendo a Gabe Newell facendo unha serie inteira, non? Sobre as tres xeracións de como acaba fundindo. Vale, me parece super bonita, de verdad, vos lo digo, non é broma. O neto de Gabe Newell metendo cocaína nun yate, queimando os cartos, sí, Sí, a sí, tope. sí, sí. A ver, de media, está así comprobado que Sí. duran unha serie de 3 xeracións, porque claro, os fillos non viron como creceu a empresa, Claro. o sea, os fillos viron como creceu a empresa, pero os netos non, están un pouco máis desligados de todo o que é o proxecto da propia empresa. E moitas veces iso vai a pique. Non é seguro, Conclusión, pero non ter por fillos. estadística. Perdón. E claro, co tema de preservación do videoxogo, porque vai ser preciso, sí, a verdade é que creo que xuntarase a xente de internet e saberán facer cousas para sacar os xogos de aí, porque esta xente cando se move, move montañas e o que faga falta para conseguir os seus obxectivos, non? Podemos copiar a icona do escritorio ao disco duro como facíamos nos cibers. Hai excesivo tempo. Como as fotos de 20, pero versión. A cousa é que considero tamén como punto máis ou menos interesante, sendo conscientes do daño que pode producir tamén a piratería como forma de preservar os xogos dentro da rede. Porque a pesar de que ten a súa parte negativa, considero que é unha parte moi importante da preservación de xogos máis coñecidos e menos coñecidos. A verdade. Por darlle un pouco de crédito a esta práctica un pouco gris oscura. Sí, por exemplo, cando xa non recibiu o soporte que foi Adobe hai uns anos, Flash. e todos os xogos Flash, iso todo foi a comunidade facendo un esforzo tremendo de preservación. Dimos coller todos estes xogos, os que poidamos, e metelos noutro lado, para que a xente poida xogar. É que é un pensamento moi filosófico, non? Normalmente se di que ata que non estás no borde do abismo, non, o sea, no cantil, pois non, como que a xente non fai por excesivo esforzo por cambiar as cousas, non? O sea, que todo o mundo sabía que iba a pasar de Flash, iba a desaparecer nalgún intre, pero ata que realmente deu, oye, que isto desaparece, pois a xente non conseguiu salvar todo o que había aí, non? Pode que sexa así, pode que dos videoxogos e tal, o día de mañá se pecha Steam, se pecha calquera destas, ou hai unha época, pois probablemente haxa aí o motivo un momento de traballo loquísimo por parte de moita xente para facer que sí que nos quedemos con esos xogos, non? A pobre xente que levamos, es que non quero saber a cantidad de xogos que vou ter en Steam dentro de 30 anos, nin quero saberlo. Recoñezo que uso menos o PC do que usaba tamén, Todo isto pode cambiar dun día para outro, tamén é certo que podes mercar un PC novo e automáticamente xa vertes todo aí, pero eu agora estou moito eu creo que no último ano, en 2023, eu creo que non comprei nada para PC, ou igual minto, igual me engano agora, pero eu creo que xoguei todo en Play 5, pero bueno. É hecha así a cousa, non? Declaracións de Ubisoft, non? Sempre subindo un pouco aí a tal. Eu quedome co de Juan, tamén decía, non porque non nos gusten, o de que pues, os xogadores teñen que cambiar, non? A actitude do cliente ou do usuario ten que cambiar, non é menos real, porque tampouco vexo nada máis opcional. E o tema do xogo físico, eu ata que un día digan que non. Quero dicir, ata que PlayStation ou Nintendo diga que non, porque Nintendo danche unha tarxetiña, o sea, dan aí unha caixa sen libreto, sen nada, unha tarxetiña, ás veces, se non é que hai un código escrito dentro, eu non teño moi claro que o mercado físico vai aguantar 20 anos máis. Non interesa, non, a nivel económico, evidentemente, non interesa que o mercado físico siga. Exactamente.
eu entendo que as empresas é que digas, pa que vou perder cartos movendo caixas polo mundo, tarxeta... Deseñando incluso- caixas, metendo xa non cousas vo- na caixa, poñendo... E, non, Venga, e hombre. incluso por vendelo ben, que se nos queren vender o rollo medioambiental, polo cual arriba, sabes? É dicir, o sea, se nos venden o rollo de que a fábrica contamina tanto e facer os xogos contamina tanto e isto contamina menos, podrá ser ou non real ou... Sabes? Os números poden estar aí ou poden ser falseados. Pero que collen esa excusa e acabouse, o tema do xogo físico e todo en digital e por eles bailando ali, facendo a danza da choiva porque, en fin, son 70 ou 80 euros limpos que nos van... que se van pa Sí. saca, ¿no? Sí, esa é outra Eh, cousa que deberían costar menos porque non hai curioso, gastos de sí. distribución, Sí, pero bueno. eso xa te hemos O de comentado alguna sempre. vez aquí, Sara, Sí. na tua ausencia. É algo inexplicable. Non, é máis, é que non é só inexplicable, é que en PlayStation 5, se ti compras un xogo por Extra Life, por poñer unha marca, game, dame igual, o que queirades, vale menos que en mercado digital na... Sabes, que o mellor un xogo en Extra Life vale 70 pavos ou 65, 70, hai ofertas, non? Pero que vas a tenda de Sony e son 90, 80 pavos, que, pero fácil. E digo eu, non sei. Por eso cando Motivo, mercaches sabes? a Play 5 tiñas un pouco a dúbida de que merco a digital, con lector, pilla con lector porque os xogos Sí, de sí. lanzamento están un pouco máis baratos. Sí, sí, sí. Curiosamente, é que non ten, sabes, rompe a lógica total mesmo do capitalismo do mercado, non? De decir, no, é que se trabajas máis, tú generas máis, entón vale máis, porque... Nada, tío. O sea, é o capitalismo pero de outro xeito, non? En plan de... No, máis caro. Queres non mover todo o sofá? Máis caro. En fin, comentabas tamén antes ti, por fiar con isto e acabar co tema das tendas e das historias, que Game vai deixar en Reino Unido de mercar xogos e entendo material de segunda man en xeral. Non sei se ti tes Artículos. máis info ou queres ampliar algo por aí. Pois un pouco iso. Eurogamer falou con xente que traballa en game en Reino Unido, a empresa é de Reino Unido, comentábanlle que, bueno, como que a decisión xa estaba tomada, que ia ser efectiva a partir de febreiro, e ao final confirmouse. Había un pouco a dúbida de se en España iba a afectar este tema. Dixeron dende Game España que non, que eles van seguir aceptando o comercio de segunda man, pero en Reino Unido non, xa ao longo destes meses, creo que ata verán van ir reducindo o tema de comercio de segunda man, o stock que teñan de todo ese tipo de produtos, pois ata que agoten existencias. É un pouco o que comentábamos, non? De que o formato físico tamén morre por aí, saen estadísticas de 2023, 2022 que o 90 ou 95% das compras de videoxogos no mundo son en formato digital. Claro, Claro. é que isto é o que estaba pensando eu tamén, que se Game está deixando de facer iso será porque mercan moitos xogos que logo, os que logo non lle poden dar saída. E o mellor a unha persoa, pois no canto de baixar a Game e metelo un poquinho máis barato, pois di, pois eu pillo digital. Eu teño a consola e non me ocupa espacio na casa e non sei que. Digo eu, non sei, se os hábitos de consumo cambiaron, evidentemente as empresas tamén viran as declaracións do Ubisoft, evidentemente son mazos radicais e a moita xente lle chocaron. Pero claro, Mo se de a Game está xente claro non- que eles botan as contas, se non lles compensa o traballo de máis e tal, está claro que aquí se sacase un beneficio moi grande e tal, non pararían, non? De vender ou de mercar e logo vender, non sei cal é o ratio que les terán de ganancia e tal, pero está claro que non lles debe importar moito se perdes esa parte do negocio. Eu recoñezo que, bueno, que sempre que paso por Game boto un ollo ao que hai, non tanto se o mellor non sempre me levo algo ou tal, pero sí que sempre hai alguén, non? Mirando, quero decir, a nivel popular, o sea, eu sempre que vou a Game hai alguén ali mirando xogos de segunda ti- man, non? Ti pensas que iso é algo máis un hábito da nosa xeración ou as xeracións novas tamén fan iso? Ves raparigos de 16, 17, Sí. 15, 14 anos facendo iso? Ou son xente Vexo- máis da nosa idade? Non, ves a xente, ves os rapaces, mirando os videoxogos ali e tal, sí. Sí, no. Hai futuro. No, sí, no, pero que eu son o primeiro que compra en digital tamén aquí. É dicir, ás veces outro día, por exemplo, Persona 5. Se acabou, Carlos, ya. Persona 5. Royal. Merquei no online, sabes? O sea, dixen, vin que había estado un pouco aí, non sei se había unha oferta ou non me acordo que había aí en PlayStation, bueno, merquei non sei, sabes?
Non sei, puden ir a mercalo en algunha tenda ou en Extra Life ou que poño Extra Life porque normalmente mercaba ali eu. E que xo mandan a casa e o mesmo día de lanzamento e tardan un día, non sei. Pero non sei, merquei non hai digital. Eu neste sentido recoñezo que son moi de impulso. De vexo aí que hai unha oferta, veña, pillo porque logo xa o xogarei ou algunha cousa así. Non, mentira. Pero faz iso así, non? Non sei, o sea, eu non son o mellor exemplo de tampouco da nosa xeración, o que diste, eu vou mirar e tal, pero mellor non compro nada e logo chego a casa e merco o Isaac en versión digital. Non sei. Pero vaya, Eu falei con xente que traballa en game ou xente que coñece a xente que traballa en game, falaban de que o mercado de segunda man en España a maior parte do negocio que ten en game, que é moi importante. Sí, Sí, que eles, pues mira. como dicindo que eles non poden dicir que non. eu Ah, pensaría non que poden sería algo así rexeitar máis algo así. como merchan e movidas desas, porque cada vez, o sea, non sei se falamos disto na tempada pasada ou algo así, que as tendas de videoxogos cada vez pois intentaban diversificar un pouquiño as cousas que vendían merchandising, bonecos e Mm, cousas así, Sí. porque os xogos non saían tanto. Pois mira, sí. sorprendente, ao Agora menos en game, España. game hai un tempo meteuse en figuriñas de Lego, en xogos de Ah, mesa. E ah, tamén, bueno, hai unha diferencia entre game e, por exemplo, Zex, que é outra cadea tamén importante, que Zex acepta calqueira tipo de videoxogo, non? Acepta calqueira tipo de videoxogo, dende a primeira Play 1 ata Play 5, por suposto, e o que ti recibes é efectivo, son cartos. En cambio, en game non. En game xa teñen como límite Play 2, e xa, no, Play 2 creo que xa non aceptan, só aceptan ata Play 3, claro. e o que ti recibes son efectivo, bueno, cartos ou diñeiro para volver Ah, a sí. invertir dentro de game, sí. Rasca pique dólares. Eu pensei que che daban cartos e iba alguén a vender. Eu nunca vendín un xogo, Pois, o sea, non. eu non vendín nunca, polo que Claro, vin claro, agora porque co tema de game en Reino Unido, fan así. tamén o mellor algo social ou cultural, quero dicir, o mellor nos confiamos máis no mercado de segunda man ou tendemos a comprar máis cousas de segunda man, o mellor en Reino Unido, non? Ana, non sei se ti sentiches Aquí hai moitísimo sex. Moitísimo. Game non sei se tanto, pero sex, tendas de sex e de segunda man e tal, hai mogollón, pero bueno, que te venden de todo, non sei se a Ajá. sección de videoxogos é Oye, grande, pero é todo que o mellor aquí, tecnoloxía. claro, perdón, o mellor ali é que game non é tan non o relacionan tanto coa segunda man e aquí relacionámoslo moitísimo. Quero dicir, o sea, como se nota, rollos culturales sociais ou de que a Este é o tenda que rollo, sí. había, herdado do Centro Mail e todas estas cousas, non? Centro Mail, non sei se vos acordades. Non. Non te lembras de Centro Mail e tal? Joder. Había en Pontevedra? Pois entón non. Centro Mail en Pontevedra. Non. Non me Home, soa. antes de game, o Antes que de game houbera, que había? Era Centro Centro Mail. Mail. Antes Pode de ser. game era todo campo. O que había Era en todo Cruz campo. Gallastegui, o que había en Cruz Gallastegui era un GameStop. Sí, señor. Sí, me Había un acordo. ali. Bueno, xa empezamos aquí cos movidas xeográficas. Bueno, por favor. total, Juan, por cambiar de tercio, tal, se queres falarnos ti do teu xogo que en breve terás que ir ali a Sí. cubrir o Xbox. Pois non saímos de Ubisoft, non? Porque, a ver, Mm. fixo esta cagada, pero tamén ten ás veces algún bo momento Ubisoft. O Prince of Persia o novo de Lost Crown é un deles. O mellor xogo de 2024, non ten moita competencia, pero o mellor xogo deste ano. Creo que xa vos falei del o mes pasado no anterior podcast, porque fixen unha preview, puiden xogalo 3 horas e agora xa a versión completa. Quedei encantado hai un mes e agora estou pois coa mesma sensación, senón máis. É a volta da franquía de Prince of Persia, que levaba 14 anos, que é moitísimo, sen un videoxogo propio. Desta vez encargouse Ubisoft Montpellier, que para quen non o sitúe, son os que fixeron Rayman Legends e Rayman Origins. Se xogastes eses xogos xa sabedes que aí hai moi bo talento. Moi sorprendente o que comentara xa hai unhas semanas, o tema de que pois estamos ante un Metroidvania, eu non agardaba para nada algo así, pero é certo, non? Un xogo super ben deseñado, en todos os apartados. Gráficamente está moi guai, con un estilo así máis de cómic, non vai a por algo realista.
con moitísimos inimigos, con moitísimos Tipo tipos cel de... shading, ¿verdad? Así, que boto de menos a veces este tipo de Sí, gráfico, podría algo ser máis algo máis dibuxiño cel shading. animado. Ujú. Sí, algo máis estilo cómic. Sí. Aproveitase moito de que, como non ten que ser realista, podes facer cousas moi tolas. Por exemplo, hai ataques que podes facerlle aos inimigos ou parries que tamén podes facer. E se os executas ben, fai como unha especie de cinemática impresionante con fondos diferentes cores, sae do scroll lateral, non, desa perspectiva e vai directamente a cara do protagonista de Sargon, como lle golpea o inimigo, está moi ben feito por ese lado. E logo, como digo, un Metroidvania moi extenso. A min duroume como unhas 15 horas, 16, con moitísimas zonas, son como máis de 10 biomas cos que podemos visitar, todas elas repletas con o que podedes imaginar dun xogo de Prince of Persia de Play 2 daquela época de mediados dos 2000. Trampas por todos lados, moitísimos saltos, plataformeo constante, hai que combinar todo tipo de poderes, temos un arco, temos as propias espadas do protagonista, temos un chakram que é como unha especie de eh, aparello que podemos lanzar e rebota e volve para Sargon. Bueno, hai que utilizar todo o que temos a nosa disposición para poder avanzar todo con moitísima imaginación, a verdade, todas as plataformas, os momentos nos que hai que saber o que, bueno, evitar todos esos pinchos que sempre hai no medio do xogo, e con seccións que están moi chulas, por exemplo, que ti comezas a saltar, a esquivar todo o que aparece no teu camino e atopas ao final unha moeda que é un coleccionable, entón tens que facer o mítico de tens que coller a moeda e volver polo mesmo camiño por lo que viñeches para poder quedar con ela. E non te poden dar ningunha vez. Entón son como pequenos retos constantes que ten o xogo que incentiva, ¿no? Que pican un pouco a que, veña, vou Ujú. facelo. A nivel de combate, super dinámico, hai como 60 tipos de inimigos, e cando digo 60 tipos de inimigos non é inimigo número 1 e o inimigo número 20 e o inimigo número 1 con outra cor, non, son distintos, teñen diferentes ataques, teñen diferentes apariencias, hai que defenderte, atacarlos de formas distintas, e seguro que vistes destes días algún gameplay así curto de todas as fantasías que podes facer, non? De lanzas o inimigo para arriba, para adelante, para atrás, de repente unha frecha. Eu non son tan habilidoso, pero sí que podes tocar un pouco, non? Percibir ese punto de que se tes máis mañas, se tes habilidade de tempo, podes facer virguerías, porque podes combinar todos os poderes temporais que ten o xogo, que volve a ver ese tema, non? De que Ujú. de sempre o tempo volve a estar presente, podes facer como unha especie de como unha pantasma, non, de Sargon, que podes teletransportarte de onde deixaches esa pantasma, podes bueno, facer virguerías tolísimas. Eu creo que o que máis destaco do xogo é o deseño de niveis. É moi entretido moverte polo xogo, sempre ten algunha sorpresa, inimigos especiais, hai un que lembrou, custoume moito, que se chama o Carceleiro, que non podes derrotalo directamente. Entón el o que ten é como unha especie de esfera, un aura, que se ti entras nela, comeza a perseguirche e se te agarra, lévate a unha cárcere. E tens que sair da cárcere, un pouco así como Metal Gear. Qué Está guai. simpático. A historia non é nada do outro mundo, non ides a topar aquí nada, tampouco creo que ninguén vai a xogar pola historia de Prince of Persia, e aquí non hai moito que rascar, pero bueno, os xefes finais, que teñen o seu sentido, están moi chulos, normalmente son como bestias enormes, unha especie de quimera, unha serpe xigantesca, son espectaculares, non un xogo moi difícil. Eu xoguei en difícil, pero non se me complicou bastante, pero podedes Eu eh, xoguei en difícil. non, pero o que quero dicir é que ten unha cousa moi boa que é o tema da accesibilidade. Ti podes poñer exactamente o dano que fan os inimigos, o dano que fas ti, a ventaga que tes para facer os parries. É dicir, non o pode haber queixa de ninguna forma porque ti estableces a experiencia que queres. E logo ten un detalliño
que xa o comentei tamén hai unhas semanas, falouse tamén en redes sociais, que é o tema de que ti xogas un Metroidvania, chegas a unha zona e de repente ves un cofre, unha parede que podes romper, o sea, que deberías poder romper, pero nese momento non tes habilidade ou poder necesario para facelo. E claro, non podes avanzar por aí, ti tiras por outro lado e acabas esquecéndote de que iso estaba ali. O que fai Prince of Persia neste caso é cun botón podes facer unha foto do que ti queres e logo no mapa podes revisar que era esa foto que ti fixeches e dicir, vale, deixei isto aquí, podo volver. Non é ilimitado, tes como, non sei se son 15 fotos que podes facer en todo o mapa, logo podes ir ampliando. Me parece un avance moi guai. O sea, como que innova nos Metroidvania, que eu que sepa non se fixo noutro xogo. Só as palabras, o sea, que levo falando, pois máis aló da historia, que tampouco é algo que destacaría como especialmente malo. É un xogo que recomendo totalmente. Se te estades agardando, non sei, a Final Fantasy, a Rise of the Ronin, que agora xa veñen meses máis potentes, pois Prince of Persia eu creo que non defrauda, de ninguna forma. Non é mal comezo de ano, para que ao final empezar un ano con un bo xogo non sempre acontece. E menos un xogo do Ubisoft, así son un pouco sorpresivo, non? Como dicíamos, vendo E as menos o Prince of dinámicas. Persia, que se veía fatal. Sí. Non, Sí. non prometía Ademais nada. Desconfiou moito co aspecto gráfico de, bueno, así, cómic, tal. Está guai, tío. O sea, non, Eu creo que non hai te deixes levar por un... iso. E hai un punto importante que era... oye, que te metes nun xénero que nos últimos anos breou moito e a xente xa empeza a saber moitísimo dos Metroidvania. Quero decir, é un xogo onde moitas compañías apostaron por el, onde temos, bueno, fitos dentro dos últimos anos. Falo de Blasphemous, falo de Hollow Knight, por suposto, falo, bueno, dunha chea de Metroidvanias que foron chegando, e que, como o que quero dicir é que hai unha crítica, non? O xogador é crítico cos Metroidvania, ademais é un xénero onde dis, como non sexa bo, aguantas 20 minutos, non? A mí me pasa, o sea, cando un Metroidvania que intenta ser Metroidvania ou algo así, non vexo que funciona as 2 horas, xa nin sigo, non? Necesito que sexa rápido, que sexa dinámico, que siga os patróns, non? Eu son moi respetuoso cos patróns dos Metroidvania, porque creo que funcione, porque creo que non é nada fácil seguilos como hai que seguilos, non? Entón, bueno, pois gratamente sorprendido con este Prince of Persia. E ben polo equipo de Ubisoft que foi quen de facelo, evidentemente, non? Que ao final isto fano algunha xente, fano as persoas, e hai que parabenizar o seu traballo, por suposto. Bueno, pois, Juan, creo que te tes que ir en breve. Marcha. Así que despídase vostede. Pois nada. Ide en paz. Ide con Geoff Keighley. Ide con Geoff Keighley, exactamente. Ben. Vale. Iños. Aburiño, amigo. Suerte. Chao.